O venres 21 de abril arrancarán en Noia as festas na honra de San Marcos. Dúas discomóviles e o musical en homenaxe aos Tamara darán a saída a uns festexos que contarán con numerosas actividades ao longo de 7 días. O sábado a música volverá a ser a protagonista con 2 concertos entre as 9:30 da noite e as 2 da madrugada. O primer concerto ás 9:30 da noite é de Mar Seguí. É un rapaz que move moita xente, estuvo en moitos festivales e na maioría deles festivales de pago. Ese será ás 9:30, máis ou menos dura 1h20, remata o festival, un pouco se recolle e posiblemente cambie de público e entra algo que pretendemos facer, que sempre facemos todos os anos, que é algo que teña que ver ca música dos anos 80 e 90. Creo que foron uns tempos de esplendor na música española. Entón xuntáronse uns artistas como é Pablo Perea, que é o cantante da Trampa, Rafa Blas, que ganou Operación Triunfo, Patricia Aguilar, moi conocida porque está en Tu cara me suena, e Javián, que tamén é outra persona que participou en OT. Eses fan un espectáculo en torno a 2h30 ou 3 horas. O domingo terá lugar unha gran foliada con 350 gaiteiros dunha quincena de grupos e o broche final a cargo de Leilía. O nuns día festivo tocará a quenda ao rock local cos grupos Embrio e Cheroquis e a actuación estelar da París de Noia. O martes, día grande de San Marcos, máis dun 100 de cabalos participarán nos distintos concursos da Feira Cabalar, que se celebrará en San Lázaro xunto coa exposición de maquinaria agrícola. Nos últimos anos que conseguimos é que haxa en torno a 100 cabalos en concurso, porque estamos dentro de como unha liga a nivel regional, o cual o que se garantiza é que haxa moita afluencia. Prova delo é que siguen concellos limítrofes, siguen collendo o día festivo ese día, non? Para poder vir a esta festa. Pero os festexos non rematarán aquí, posto que a seguinte fin de semana, coincidindo coa ponte do 1 de maio, terá lugar na Praza do Tapal varios concertos. O venres será o de Cadena Dial con varios artistas de primeiro nivel. Este ano vamos a ter na Praza do Tapal a Merche, vamos ter a Lorena, unha persona que participou tamén en OT, vamos ter a Nil Moliner, unha persona para xente dunha edad que queremos que move moito, e tamén a Leo Ricci, unha persona que ten números mundial, nos 40 principales, e que denos aínda un artista por confirmar, onde se barallan distintos nombres, como pode ser Carlos Baute, como pode ser India Martínez. O broche final correrá a cargo dos grupos Monboy, The Rapants e Clarence Becker o sábado.